A bella casa consistorial de Catoira terá unha segunda vida. O Concello, a través das axudas da Deputación de Pontevedra, realizará unha renovación completa do edificio para convertelo nun espazo público para os cidadáns. O Concello de Catoira propuxo a mellora deste espazo para convertilo nunha escola de música para prácticas musicais, un espazo polivalente ao servizo da cidadanía, con todas as premisas de envolvente térmica, mellora na eficiencia, un espazo moderno e adaptado ao século XXI. En total, a obra terá un custo de 450.000 euros. Será financiada a través do Plan Reapón e do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Esta iniciativa ten un custe, unha inversión de 450.000 euros a través, como decía, do Reapón, que financia ese 80%, e o 20% restante se financia tamén pola Diputación a través do Plan Concellos. Polo tanto, estamos a falar dunha actuación que financia íntegramente a Diputación de Pontevedra e que creemos que, sen dúbida, é necesario, unha obra transformadora, unha obra que vai a dar un servizo á cidadanía, un servizo necesario. Dende Catoira sinalan a importancia que supón para eles esta renovación. Dende Catoira sinalan a importancia que supón para eles a renovación deste edificio e poder darlle un uso útil para a veciñanza e educativo para os nenos e nenas. Estamos ante unha obra moi importante e moi necesaria para Catoira, posto que vai dar abrigo ás escolas municipales, tanto de teatro como baile, como a escola de música. Polo tanto, isto é un día feliz. A previsión é que as obras comecen o 1 de setembro, cun prazo de execución de 9 meses.